Os responsables das principais entidades públicas e privadas da cidade participaron hoxe nun almorzo coloquio organizado polo Foro Empresa de Pontevedra. Os empresarios, xunto coa Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade e o Vicepresidente da Xunta de Galicia, afondaron na necesidade de mellorar a rede ferroviaria de mercadorías. Asunto no que levamos traballando moitísimo tempo, décadas, unha alianza Castela, León, Galicia e Asturias en no que temos conseguido fitos importantes, como por exemplo Galicia definitivamente está conectada, non enganchada a ese corredor atlántico de mercadorías, e o certo agora o que procede non é que contemos cun plan director de mercadorías completo e proxectos de calidade que nos permita acceder a esa bolsa de financiamento de máis de 30.000 millóns de fondos europeos do Mecanismo Conectar Europa. Etel Vázquez aproveitou o acto para mostrar a súa preocupación tras a confirmación do Ministerio de Fomento sobre a falta dun plan director do corredor atlántico ferroviario. E o certo é que recentemente o Ministerio de Fomento vén de confirmar que non ten o plan director redactado, a pesar de presentalo públicamente nun gran acto. E o certo é que estamos preocupados, non? Porque isto, esa presentación dun PowerPoint, o que supón un risco real de perder esta oportunidade de acceder a esa gran bolsa de fondos europeos de máis de 30.000 millóns de euros. A conselleira reafirmou a necesidade destas infraestructuras para que Galicia avance e por iso confirmou que a semana que ven terá unha xuntanza en Bruselas coa Comisión Europea na que se abordará este asunto, así como a estación intermodal de Pontevedra, a variante de Alba ou a situación actual de Ence.